Ola, boa tarde a todos. E nada, moitas grazas por estar aquí. Vou a presentar brevemente o noso primeiro relator, que tamén é vello amigo desta casa que hoxe nos convoca, do Consello da Cultura. Luís Costa é musicólogo, historiador, músico tamén, e unha persoa, bueno, tamén doctor en musicoloxía. De feito, a súa tese foi a formación do pensamento musical nacionalista en Galicia, unha persoa que ten investigado sobre todo o que ten que ver coas nosas músicas e, por suposto, con todos eses outros elementos que de maneira intrínseca están asociadas a ela, como é o tema das danzas. Por iso hoxe nos acompaña aquí para darnos unha introducción, unha presentación ao tema que nos reúne. Son moi breve na presentación, doute paso, a xente o que ven a escoitarte a ti, así que moitas gracias por acompañarnos hoxe e deixamos con Luís Costa. Moitas grazas, Ana. Pois, sí, a verdade é que é un placer estar aquí pois cos colegas, compañeros, amigos do Consello da Cultura, que compartín moito tempo xa, pero sobre todo con todos vostedes. Os veñan aquí, agradecerlle enormemente a súa presenza, porque sen o público e sen as persoas que asisten a estas jornadas, pois non terían sentido. Por lo tanto, sodes vos, ou todos vos os que enchedes sentido este traballo do Consello e tamén, pois, neste caso, a miña modesta presencia aquí para falar un rato, tempo, de algúns aspectos xerais destas manifestacións, destas danzas, bueno, brancas. Logo meteremos un poquinho no tema dos nomes, nomenclaturas, porque é un poquinho tamén matizable, non? Pero, en xeral, deste fenómeno que realmente é unha manifestación excepcional pola súa, digamos, presenza en Galicia, moi numerosa, en la que se perderon bastantes, pero moitas todavía permanecen, outras se recuperaron, e que forman parte dunha tradición que se expande por toda Europa. Bueno, Europa e América, e parte de Asia. E eu casi diría, non coñezo o caso de Oceanía, porque non investiguei, pero casi diría que probablemente, bueno, no caso de Oceanía probablemente sea unha tradición importada polos británicos, pero seguramente hai. De feito, a lámina que tendes aí na pantalla é unha reproducción, bueno, a lámina dunha fonte do século XVI, dunha danza de espadas de curtidores, do gremio de curtidores, e se ve arriba Sword Dance of the Cutters Guild Artists, inglés, somente británica, que tese moito decir, porque en aquel momento Inglaterra todavía era Inglaterra, ainda non era Gran Bretaña, tal como está constituída hoxe en día, non? É unha lámina fermosa, me gustou para iniciar, e sobre todo tamén me gustou porque, da que lógicamente vamos a ver vídeos, vamos a ver imaxes de Galicia, pois me gustaba comenzar justamente por esta apreciación, non? Estamos ante unha tradición, unha manifestación moi difundida por Europa. Eu estudei especialmente o caso galego, efectivamente, con varias publicacións sobre as danzas en Galicia, pero logo, por avatares da miña profesión, de profesor, visitando outros lugares de Europa, desde Serbia, a Estonia, a Noruega, a Francia, por poñer así lugares un pouco máis no borde de Europa, na Europa, polo menos, política, non? Pois tive unha ocasión de, cando viaxaba e tiña que estar ali para algún tipo de estancia docente, trataba de interesarme polas danzas que había ali deste tipo, danzas gremiais, brancas, procesionais, rituais, bueno, todos estes nomes se usan de maneira un pouco indiscriminada e sempre atopaba exemplos, é dicir, en calquera lugar destes me atopaba, bueno, pues, fenómenos moi similares. Non é raro, porque estas danzas sabemos que as hai desde a antigüidade clásica, están documentadas desde a época dos gregos dos séculos V a VI antes de Cristo e probablemente antes, ainda que non hai documentación, pero que presume que as había. Aparecen danzas de espadas, danzas pírricas, as chamadas, outras danzas con bastóns tamén, con paus, outras con fitas e con arcos. Isto non está documentado, pero probablemente tamén se houbera. Estas danzas seguramente tiñen unha orixe ritual, unha orixe guerreiro, unha orixe propiciatoria, incluso para a fortuna na guerra, mesmo unha finalidade formativa. Hai que darse conta que Platón, ese bello sempre actual filósofo, non decía que non quería para a xuventude grega máis que dúas asignaturas, a música
e hai gimnasia. E claro, a danza é as dúas cousas. A danza ten a música e ten a gimnasia. Por lo tanto, para eles a apreciación da danza era particularmente importante. Hoxe en día, socialmente, a danza se ve casi como un divertimento, como a cousa todas, non digo as brancas en xeral, pero desde logo esquecemos o que foi a danza históricamente tanto no mundo antigo como no mundo europeo medieval ou do Renacemento, que era unha actividade social de primerísimo orde, non era unha actividade considerada como casi periférica. Casualmente, podo poñer unha pequena anécdota de como se valora hoxe en día as danzas no ámbito musical. E, bueno, por avatares da fortuna, me ocupo do grupo de traballo que fai os exames de selectividade dos rapaces que van a facer acceso á universidade. E é unha materia que se chama Historia da Música e da Danza. Non sei se aquí alguén que ten fillos, os ten en bacharelato, e a mellor cursa esa materia, non? E entón, te pregunto sempre no grupo de traballo, no que hai profesores e profesoras docentes de secundaria, que porcentaxe do currículum se fai de danza, porque a materia chamase Historia da Música e da Danza. Cabe supoñer, ao menos un 50% que for algo máis. Diríamos que a veces é o 0%. A danza, lamentablemente, as danzas en xeral ocupan un lugar demasiado marginal. Entón, aquí hoxe vamos a ocuparnos de reivindicar polo menos un espazo destas danzas que é o das danzas chamadas brancas, ou agora comentaremos un poquinho como podemos aproximarnos a estas danzas dunha maneira xeral. Necesariamente vou ser sintético. Hai moitas danzas, solamente en Galicia, non me atrevo a dar un número, pero varias dúcias de danzas vivas neste momento, e o que fixen, dado o tempo que temos, e que aquí o máis relevante casi é, a parte da intervención que van ter outros colegas nesta mesa, tamén o debate que teremos logo e a mesa para, que haberá, para que se poderán plantear problemáticas actuais. Vou centrar algúns cuestións, algúns aspectos históricos, formais, de tipo interpretativo. Vou simplificar con algunhas danzas que trouxen aquí en algúns vídeos, non vamos a ver moito, pero algúns fragmentos para tamén facer un pouco máis dinámico, un pouco máis amena a miña exposición, e que me excusen todas aquelas danzas que non van a estar, porque son moitas. A verdade é que sería imposible traerlas aquí todas, e penso que pode ser suficiente coas que imos tocar. Primeiro que, cando falaba a presidenta do Consello, Rosario, eu estaba, claro, escoitando moi atentamente por moitos motivos, pero, entre outras cosas, porque ela fixe unha apreciación que me sirve a mí para empezar esta exposición. Ela falaba de que, cando ela é unha vila mariñeira que é Pontevedra, e cando visitaba outra vila, vio unha danza de mariñeiros e, por tanto, asumía que esas danzas eran brancas, eran de mariñeiros. Efectivamente, despois, era tanto como eu, como decatámonos que hai moitas danzas brancas, de cor branco, e non estas de feito son brancas, como a veces tamén aí, é algo xeral, non? O nome de danzas brancas se refire á vestimenta, evidentemente, pero non sería moi acertado denominar como brancas algún tipo de danza concreto, porque esas vestimentas foron cambiando. É dicir, de feito, moitas danzas de mariñeiros que hoxe se fan de branco se facían no século XIX de negro, ou de camisa branca e pantalón negro. Temos algunhas fotografías tardías e temos, sobre todo, testemunhas, algúns testimoniais que describen esas vestimentas. Por tanto, non era algo que fose sempre así. De feito, en algún lugar, destas moitas que investiguei, me deron unha explicación que non sei se é certo, pero como digo a dallo italiano, se non é vero, é ben trovato. Que se empezou a usar a cor branca para as danzas de mariñeiros imitando os uniformes da Armada. A partir do século XIX, sobre todo na Escola Naval de Marín, que empeza no século XX a principios, e que se difunde un modelo, digamos, a imitar de prestixio. Evidentemente, o mundo militar sempre foi, no mundo rural, un elemento a imitar en moitos aspectos. Vexo o caso das bandas de música, que mantiñan os uniformes imitando as bandas militares, e iso pudo influir notablemente para que estes grupos acollesen esta cor. A mí non foi en todos os casos, pero naquele caso foi así e probablemente en outros casos tamén. Danzas brancas, efectivamente, hai nas en toda Galicia e en moitos lugares, como tamén antes comentaba a presidenta, non hai mar, como o caso de Ourense. Danzas, por exemplo, en Nova dos Infantes, por poñer algunhas, a danza de Nosa Señora de Luz en Castro Caldelas, en fin, insisto, vou deixar fora moitas e que me desculpen os que non mencione por ser así na exposición. Hai moitas danzas que son brancas e non son, bien Nova dos Infantes, que mencionaba antes, non son de mariñeiros. A cor da vestimenta alude a moito, pode aludir a cosas moi diversas. No caso dos mariñeiros, como decía, pode estar vinculado a estas tradicións que imitan os modelos da marina militar.
No caso do caso de Ourense, por exemplo, eu penso que está asociado sobre todo a que eses danzantes representan a pureza, e a pureza se representa de branco. Noutros moitos lugares de danzas procesionais, ahora tamén farei unha pequena mención deso, atopámonos con unha referencia aos danzantes como santos danzantes. Probablemente non son moi santos, pero nese momento representan ese espacio liminal entre o mundo sagrado e o mundo profano. Incluso moitas veces nas procesións aparecen, como pois sabedes, formando ringleiras que escoltan ao grupo que vai dentro, que é pois, os santos, sacerdotes, as autoridades, e fora van os demais, é dicir, o espazo sagrado e o espazo profano, e os danzantes son como uma especie de, como digo, de espacio liminar, e de aí o seu carácter sagrado. Ou, polo menos, nese momento que van vestidos. No momento no que deixan a súa función, pois non, evidentemente. Eu vou centrarme un pouquiño nesta zoom necesario no caso das danzas mariñeiras, porque é un pouco, efectivamente, non é exacto, pero a verdade é que o tópico de danzas brancas está moi asociado ás danzas mariñeiras, inda que as outras tamén señan brancas. Faría unha mención, aquí de feito o tenente de alcalde mencionou dúas danzas aquí cercanas, a de Moriscade e de Río Frío, xunto coa da Franqueira, son casos de danzas que non son mariñeiras, pero van de branco. Por lo menos a de Franqueira vai de branco, e as outras creo que tamén, non? Logo me correxides. Porque non lembro todas as fotografías, pero creo que he visto algunhas desas. A ver, danzas blancas, danzas rituais, danzas procesionais, todos os nomes son válidos e ademais son bastante intercambiables, por unha razón, porque estas danzas foron cambiando de función. Esta danza, por exemplo, esta representación do século XVI está directamente vencellada a un gremio. Os gremios, como sabedes, eran asociacións profesionais que existiron desde a Baixa Idade Media hasta, depende dos países, no caso de España foi hasta o século XIX, hasta a Revolución Liberal, que se abolen. E eses gremios son os que temos en moitas noticias, desde as de Pérez Constanti, Notarias Galicianas, no século XVI, pois, hasta todas as crónicas de moitos concellos que falan pois, de danzas dos séculos XVI, XVII, XVIII e XIX, vinculadas a eses gremios, especialmente, en algúns casos, a contextos de tipo religioso, como o caso da Festa de Corpus. O caso da danza de Redondela pois, é un caso evidente desta vinculación entre a representación gremial e a súa presenza na vida social a través dunha ceremonia importante, como era a Festa de Corpus, que hoxendía pois, está moi devaluada, porque pasou o domingo, pero antigamente era os xoves e era festivo. E, bueno, de feito, en algún lugar, como Redondela, é festivo local, que non todavía, non? En outros lugares, pois, xa non é festivo. Eu todavía lembro de neno que era festivo, e era unha festa moi importante. A Festa de Corpus, como tamén lembraré desas persoas que hoxe aquí un pouco máis da miña idade, non? Era unha festa na que a propia orde social se manifestaba na rúa, non? Se salían, bueno, os gremios, eu xa non me acordo deles, evidentemente, pero a representación dos gremios era a representación de toda a sociedade, os astres coa súa danza, os curtidores coa súa, os mariños coa súa, os labres coa súa, etc. Hoxe en día, todavía en algunhas vilas, como o caso de Betanzos, por exemplo, que se fai en San Roque a festividade local e fan as danzas, sacan dúas danzas. Chegaron a sacar algunha máis. Agora, actualmente, creo que son dúas, a de labregos e a de mariñeiros. A de mariñeiros responde ao modelo de danzas blancas completamente, no uso de arquiños, vestimenta e demais, e a de labregos é unha danza de espadas, con pantalón negro e unhas variantes tamén. Aí temos un caso, por exemplo, de pervivencia todavía desa función de representación cívica nun espazo cívico religioso, como era a procesión de Corpus. Por suposto, tendo en conta que ata o século XX, prácticamente, a sociedade era unha sociedade moi marcada polas festividades religiosas, non? Era o que ordenaba a vida social. Hoxe en día, pois, temos outros acontecementos deportivos, outro tipo, que nos marcan esa vida social. Por tanto, danzas procesionais, sí, porque participan en procesións casi todas elas. Por certo, a explicación é sinxela. Os gremios, evidentemente, como digo, actuaban nas festas procesionais para representar ese colectivo nese marco da vida cívica. Claro, e diremos, bueno, pero os gremios aparecen no século XIX. Bueno, sí, pero os oficios non. E as persoas que os fan tampouco. Entón, como eses gremios, moitas veces, ou sempre, prácticamente, estaban asociados a un patronazgo de algún santo, ou dunha virxe, San Roque, San Miguel, no caso de Marín, por exemplo, San Sebastián, no caso de Pontevedra, no momento que desaparece o gremio, a festividade segue celebrando, os membros do oficio, xa non gremio, seguen representando a danza. E por iso son danzas procesionais. Tamén, claro, son gremiais e son procesionais. Rituais é un nome que se usa moito, porque, claro, a diferencia de outras danzas, por exemplo, non sei, que danzas
que non son específicas dun momento determinado ou dun espazo determinado, as danzas dese tipo están asociadas normalmente a un espacio e un momento. Por exemplo, a de Corpus de Redondela se fai de Corpus, a de, comentaba, de Betanzos se fan o día de San Roque, a de Carril fai o día de Santiago Apóstol, a de Bayona o día do Carme, de Cora tamén creo que fan o día creo que tamén se fai o día da Arribada, non? Da Anunciada, perdón, efectivamente, sí. Pero originalmente era o día do Carme, logo se trasladan tamén a outros sitios. E, en xeral, se asocian sempre a un espazo concreto e a un espacio e un momento. Daí o nome de rituais, pero claro, estarían asociadas a ese momento. En algúns casos se poden sacar, por exemplo, o caso que, grazas co caso da de Bayona, ou, por exemplo, tamén o de Carril, que como é unha danza que se fai o día de Santiago, porque aí o santo patrono do gremio era Santiago Apóstol, esa, os días que é ano santo compostelano, a levan a Santiago. E a fan tamén en Santiago, de maneira excepcional, porque as danzas están asociadas a ese espazo. O sea, blancas, gremiais, rituais, e moitas veces nomeadas polos elementos que usan. Danzas de espadas, danzas de fitas, danzas de arcos, danzas de paus, etc. Tamén é unha denominación evidentemente correcta, porque é o que se ve, de ali efectivamente esos elementos físicos cos que van a danza, pero que tamén é cambiante. De feito, bueno, como decía, incluso a veces hai algunhas danzas que foron mudando os elementos en función. Por exemplo, as espadas, hoxe en día non son espadas. En moitas danzas, non Bayona así, por exemplo, pero en Marín, por exemplo, son paus que imitan. Recordo, realmente non se parecen nada a espadas, son paus unidos por un cordel, de feito, o sea que non, ni siquiera teñen ese elemento casi afiado, polo menos, onde que sean de pau. As razóns son de seguridade, evidentemente, porque a danza de espadas son perigosas, pero tamén incluso a disponibilidade dos elementos. Por exemplo, no caso de Carril, a danza de espadas leva 3 espadas, nada máis. E os demais levan un cordón no que van amarrados os bailarins, os danzantes, para seguir as figuracións. No caso de Galicia, pues topamos prácticamente todos os elementos. Antes mencionaba a presidente o caso da danza de Cariño, que tamén en Camariñas se fan con arcos grandes, moi vistosos, moi decorados, non? Aquí a da Franqueira faz tamén con arcos e con paus. Estas danzas de espadas, sobre todo, están máis asociadas ás tradicións mariñeiras, inda que non sempre, porque de feito a danza de Betanzos que decía de Mariña faise con arcos, non se fai con espadas. Non hai tampouco un patrón. Se non podíamos dicir, bueno, son de espadas de mariñeiros e de labregos son de paus. Non necesariamente. Inda que hai certas, bueno, repeticións, digamos, do modelo que probablemente tamén se sean por imitación. É dicir, estamos a falar dun fenómeno, no caso de Galicia, que son bastante cercanas. E incluso a veces temos noticias directas de como unha danza deriva a outra. Isto non soe ser moi políticamente correcto, porque, claro, cada lugar ten, logo comentaría ao final desta charla, ten unha forte identificación coa súa danza. A danza son, ademais de ser elementos coreográficos, artísticos, bueno, incluso tamén con potencial económico, por que non decilo. Moitas localidades o teñen como parte do seu programa de festas, como parte dos espectáculos, digamos, que se sirven aos visitantes, non? Aos turistas. Son, ademais, tamén un elemento moi importante de identificación local. A danza de tal, a danza de cal. E aí é onde moitas veces, claro, pues sempre venimos top. A danza de aquí é a máis antiga. Bueno, a ver, é moi difícil. En moitos casos están documentadas, en outros casos non. Temos tradicións orais, temos tradicións que nos din, pero é difícil, non sempre é doado establecer unha antigüidade efectiva. En xeral, todas elas derivan desta matiz, como digo, da Baixa Idade Media, das danzas gremiais e da súa vinculación cas festas de Corpus, principalmente, e logo tamén festas patronais. Daí arrancan todas, e logo vanse diversificando, vanse adaptando. Pode chamar a atención un feito moi curioso, é que moitas destas danzas están en espazos rurais. Nos espazos rurais non había gremios. Os gremios eran propios das vilas. Sastres, curtidores, nos espazos rurais había labregos, efectivamente, pero non había gremios como tais. Como chegan esas danzas aí? E, de feito, hoxe en día, en moitos lugares que están, son lugares rurais, nos que non hai ni sequera, bueno, non había e tampouco case hoxe hai moita poboación, non? Bueno, eu penso que eso foi, como decía antes, polo feito de que as danzas se van asociando a rituais religiosos, a cofradías, e entonces aí sí, claro, en todo, calquera parroquia pode haber unha cofradía. Pode non habela, pero pode habela. E aí é onde aparece esa vinculación como un religioso que explica unha difusión dun fenómeno que era urbano, na súa orixe, como digo, no mundo medieval, no mundo da modernidade, e que logo se espalla por espazos que son rurais hasta hoxe en día,
en que permanecen en moitos deses espazos. Outra cuestión que me gustaría tamén tocar así a nivel xeral por, como digo, caracterizar un pouco este fenómeno. Bueno, as danzas, tal e como vemos hoxe en día, son o resultado de procesos vou usar unha palabra, sincréticos, de asimilación de diferentes tradicións que se van fundindo nun mesmo contexto. O caso paradigmático, por exemplo, é da redondela. Na redondela temos unha danza, temos unha coca, que é a muller do coco, non outra cousa, que a veces é a festa da coca, hai que explicarlo por aí moitas veces, que consiste. E incluso temos unhas penlas, unhas mulleres que danzan cunhas, as burras son as mulleres, e encima van as penlas, son dúas meniñas pequenas, 4 ou 5 anos, non moito, porque sempre son os anos pesan moito e entón non podían levadas, non? Aqueles coñezades a danza de redondela, lembraredes, é moi espectacular, porque están os tres elementos, a coca está fora, non participa na danza directamente, pero está ali aparcada, participa na procesión, a danza de espadas particularmente vistos, e as mulleres tamén participan na danza, incluso integradas en varias figuras con certas posicións. O que vemos hoxe en día, nese caso, claro, é o resultado dunha asimilación de moitas cosas distintas. A coca é unha representación do mal, do demo, desde o tempo prácticamente alto medieval, que participaba nas procesións para ser mostrada como sometida ao poder de Deus, ao poder santo, digamos, que va como amansada, por así decirlo, vinculada a coca, sabes que hai moitas lendas mariñeiras e demais, dragóns e demais, que teñen que ver con esta representación do mal. As mulleres que bailan, o colega Claudio González ten dado algunhas explicacións, outras son parecidas, a maior parte delas coinciden que son representacións que teñen que ver coa fertilidade. Son mulleres as que bailan, chamase burras, porque levan encima a rapaza, a meniña, e encima vai unha meniña que leva o nome de Penla, que probablemente deriva do latín puela, que é brote. Entón sería do vello nace o novo, que vai encima. E esa ten que ver seguramente con ritos de fertilidade, porque ademais a festa de Corpus se coloca no mes de xuño aproximadamente, depende como caia a Pascua, pero está nese entorno, coincide un pouco cerca do San Xoán incluso, un poquinho antes normalmente, e está ben sellada a eses rituais de fertilidade que tamén aparecen moito no norte de San Xoán, por exemplo. Claro, que ten que ver con a danza de espadas? Pois seguramente nada directamente, pero como todos os elementos se van sumando na representación, como pasa con moitos elementos nas manifestacións religiosas, pois actualmente vemos todas xuntas. E iso pasa tamén en outros lugares. Por exemplo, o caso de Carril. O caso de Carril, eles chamanlle a farsa de Carril. A palabra farsa fai referencia a unha representación dramática, evidentemente. De feito, cando eu fixen de Carril, saiu pouco un traballo, por certo, dos colegas de Cristian e outra persona que do nome ahora, moi ben documentado, que actualiza moitos datos. Eu esa danza estudiei no ano 2006, quero lembrar. A danza non cambiou, está prácticamente igual, pero, hai máis información e recomendo, lóxicamente, ver o máis actualizado. Naquela altura, o que levaba a danza, que era José Manuel Conca, incluso se refería aos danzantes como os farsantes, non? Que podría parecer casi un pouco ofensivo, non? Pero non, eso refería, claro, a que eran os que formaban parte da farsa. E por que a palabra farsa? Escarbando, claro, aí seguramente, en algún momento, anteriormente á actualidade, que non hai máis que a danza, houve unha farsa. Se representou algún tipo de drama litúrxico ou de representación sacra na que se significaba algún episodio da vida do apóstolo. Pois a súa execución en Jerusalén, ou a súa chegada a España, na España romana, ou mesmo mellor elementos da súa viaxe mítica ata Padrón, para logo chegar a Santiago, é dicir, episodios narrados na vida compostela, no Códice Calistino, nestas fontes. A farsa desapareceu porque, non tiña mellor sentido nunha sociedade que tiña xa outras maneiras de contar estas historias e permaneceu a danza. Pero temos toda cuestión de sincretismo. Na outros lugares, por exemplo, na Franqueira, a farsa permanece. Temos a danza e asociase con unha representación de mouros e cristiáns, de mouro e cristián, neste caso é un e un, non son varios, que é unha representación dramática que moitos de que coñecerades, porque a Franqueira aquí ao lado está en unha danza moi cercana ao caso de Mouros Cades e Riofrío na súa formulación, na súa estrutura, no seu desenvolvemento, incluso na vestimenta, e é tamén un caso de sincretismo. Por tanto,
Non é fácil, como digo, dar nomes e fixar tipoloxías porque estamos a falar dun fenómeno vivo. Segundo pasan os séculos, desde aqueles orixes baixo medievais, estas manifestacións van se espallando, van adquirindo novas significacións, van se vencellando a novos espazos, van cambiando a súa vestimenta, de brancas ou de colores outro tipo, van mudando incluso, bueno, por suposto, as músicas. O tema das músicas é complexo, porque da música non temos prácticamente fontes, antes do século XIX non hai nada. O que hai en San Pedro de Folgar en torno a 1900, e a partir de aí o que xa podemos recoller musicalmente hoxe en día pues, grabado, non? Pero, bueno, basta decir que, por exemplo, danzas como a de Bayona se bailan cun vals. E antiguamente se bailaban con a mazurca. Nunha fonte que se conserva no Museo de Pontevedra, aparece ali, esta é a música que se baila a danza de Bayona. Pam, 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 para, pam, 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 para, que actualmente non se usa esa música. O que nos di é, sencillamente, que son elementos vivos da tradición, como toda a tradición, non é algo fosilizado, e entonces van se adaptando, van cambiando pues, elementos para adaptarse a novas circunstancias, ou a veces para revivir. Hai casos de danzas que se perderon, ¿no? E que logo se recuperaron, actualmente se fan. ¿No? Por exemplo, o caso de Vigo, a danza de espadas que fan en San Roque, esa danza se perdera, e actualmente, desde hai uns anos, se volveu a facer, tomando elementos das danzas do Morrazo, do que hai en San Pedro e Folgar, en fin, recuperando o máis documentadamente posible esa manifestación para convertila actualmente nunha manifestación viva. Bueno, eu xa estou faltando a miña palabra porque prometi que ia poñer uns vídeos e levo falando casi medio e non me puxen nada. Entonces, vou poñer un vídeo, un fragmento, non inteiro, dunha destas danzas, pero o vídeo ten certo interés porque é un vídeo histórico. Non é do século XIV, evidentemente, pero é de 1973, é do arquivo da Radio Televisión Española e é da danza justamente de Mariñeiros de Betanzos. Vamos a ver un fragmento deste vídeo. Perdón, pero creo que se cambiou de sitio, pero bueno, tomar, un momentinho, un segundo. No, isto tiña aquí diante. A ver. No, teño link, pero o link o teño aquí. Espera un segundinho, a ver onde rayos isto. Bueno. Perdón, porque estaba aquí. Vamos a ver. A ver, un segundinho. Perdonade que vou ver este o vídeo. Vou ver aquí o... non temos conexión a internet. Espera un... Hai internet aquí. Aquí hai un Ser Mondariz ou un Livebox. Alguén podería, se non poñemos un móvil. Perdonade que non me di conta de, claro, necesitamos unha conexión. Que ten que salir por aí a mí. Te buscamos ahora. Mira, hola Ana, eres tú. Vale, esperemos sacar aquí para que non se vexe o teu contar sinal. Escribe ti, quita a pantalla. É que non, espera, é que non sei, o que non sei... Te pasa como a mí, que non sabes contar sinal porque nunca usas. Claro. Espera, igual. Igual non podo ver. Disculpa este pequeno contratempo. Mira. É fácil. É fácil. Vale. De todos modos, teño quitada a pantalla, vale, para que non se... Non pasa nada que non se ve, que si se ve... Bueno, só vamos a ver si funciona. Sí. A ver si se te conecta o xa. En teoría, sí. Ahora sí. Ahora está. Vale. Aí vai. Gracias.
Sí, ¿no? Vale. Vale. Este vídeo, os decía, é do ano 73. Ten a súa curiosidade porque xa pasaron, pois, 52 anos desta grabación. Vou poñer aquí o micro porque temos que poner audio aí. Suficiente por aquí, para abrir un pouco para a mente. Este vídeo, por exemplo, que este ten, como digo, 50 e poucos anos, pois nos mostra, aquí levan a espada, feito o guía, os demais que levan arcos, portan arcos, e aquí está bailando con outro danzante que leva unha moca, un pau, un estadullo, unha estaca, non? Actualmente non se fai esta danza, porque que son cambios, este detalle, porque isto actualmente se fai de outra maneira. O que leva o pau é o xefe da danza de labregos, do sindicato, o gremio de labradores, do gremio de labradores. E, efectivamente, esta danza, por exemplo, actualmente, bueno, ela vina no ano 2006 ou 2007, porque non me apasto agora, perdón, estou sin usar o micro. Esta danza actualmente o que fan é unha pequena farsa tamén, é dicir, dentro da danza de labregos, non desta, os labradores ao final da danza fan un combate entre o guía e un que fai o demo, o fai de demo, e por suposto o demo perde. Aí temos unha representación tamén dunha farsa, dun pequeno drama, no que se fai un combatimento co vencemento do mal, que moitas veces aparece nestas danzas, efectivamente. Aquí é difícil saber, porque esta foi unha grabación para a televisión española de 2003. É posible, non o sei, porque non pude documentar este vídeo justamente, como se fixo, pero sería posible, eu digo porque esas cosas pasan tamén hoxe, que se fixese así para facer a danza para a televisión. É dicir, claro, se cambia algo para introducir un elemento máis vistoso, para que eso resulte máis atractivo no formato de gran público, non? É moi posible. Eso é o pan noso cada día. E, de feito, é un dos procesos que afectan actualmente as danzas, non? Que se fan cambios para dotarlas de maior espectacularidade e, por tanto, facelas máis atractivas para un tipo de público que cada vez é máis visual, non? Busca máis os elementos visuais. Vou volver un momento atrás. Vamos a ver. ¿Quieres saber cuánto vale tu coche? Perdón, estes son os anuncios que non vos interesa do coche, deixade, non. Hoxe en día estamos condenados a isto. Sí.
Non se ve. Vamos a... Aí. Ahí. Un momentiño, porque seguramente ahora... Agora sí. No. A ver, si hay algún problema aquí. Ahí. Agora ves. Ahora sí, ¿no? Sí, agora Ok, quedou. vale. Bueno, esta é a danza de Redondela. Esta é unha grabación de internet, non é miña. Aquí vou mostrar algún vídeos, algúns son feitos por min directamente no campo e outros son deles. A veces, cando parto unha conferencia desto, collo vídeos de YouTube por unha razón. Non é porque sea moi vago, senón porque se ve mellor o que quere ver o gran público. Cando vou gravar, normalmente me fixo máis nos pés, nos pasos, e claro, son vídeos menos atractivos para ver o conxunto. O sea, que me interesa moito máis o local, o feito concreto, non? E, bueno, para ver así en formato grande, pues son máis úteis. Desculpademe que uso estas fontes públicas, pero en todo caso están disponibles en internet. A danza de Redondela, aí vedes as pelas na esquina superior esquerda, as dúas mulleres coas nenas encima, e, bueno, a coca aparecerá por aí alrededor, que está colocada en algún lugar aparcada. E están os danzantes, neste caso, os mariñeiros. Bueno, vou parar pouco. Vou mostrar algúns vídeos para algúns detalles, pero que me gustaría, sobre todo, tocar algúns aspectos para simplificar o que eu contei nesta introducción. O sea, son danzas que se parecen moito, que teñen particularidades e que teñen tamén cambios históricos e elementos novos colocados tamén aí. A danza de Redondela foi descrita por San Pedro y Folgar, o ilustre redondelán, Pontevedrés de adopción, con detalle no seu cancioneiro. De feito, cando a describe unha cousa e hoxe se ve outra, non é exactamente igual, se parece moito, pero hai algúns cambios. De feito, unha aplicación que fixen desta danza vou comparando. Aquí di San Pedro A e Fan B, aquí di tal e tal. Xeral a danza, o sea, o saúdo, as partes intermedias e demais se manteñen igual. As figuras, que vale para todos os comentarios, son, por certo, como decía, moi similares que vemos noutras partes de Europa. Eu xa decía antes que cando me aproximei a veces estas danzas, por exemplo, na Europa do Leste, en Serbia, en Bosnia, en Bulgaria, atopamos prácticamente as mesmas figuras, serpentinas, caracois, que fan imitación, digamos, do animal, non? Túneles que cando pasan por debaixo, ou pasillos por riba, como o caso de danza de arcos de camariñas, que fan o túnel por riba, o túnel por abaixo. Non hai moitas originalidades, trátase de combinar diferentes pasos de diferentes figuras moi similares. É raro que unha danza teña unha figura que non tiña ninguén, non lembro a ningún caso. Iso nos fala dunha comunidade, digamos, de coreografías en todos estes casos. Este de Redondela, vamos a poñer un anaquiño porque merece realmente a mí. Boa noite. Esta é a figura do trevo, como un trevo de 4 follas. É unha parte así bastante espectacular porque ten logo unha apertura. Bueno, aí vedes que o guía está facendo uns puntos diante da imaxe que
temos aquí. O sea, parte do homenaxe, efectivamente. A danza é relativamente longa, dura como 20 minutos ou algo así, depende da velocidade que se faga, pero non é curta tampouco, verdadeiramente. Outro exemplo, por exemplo, tamén para ver algún caso máis, por exemplo, este é o de Carril, que vos mencionaba tamén antes, este sí que é unha grabación miña do ano 2000. Bueno, o sea, de Santiago Apóstol é patrón de España. O 17 hai o voto de Santiago. Entonces, o día do Santiago Apóstol hai moitos elementos no ritual que están ben sellados á hispanidade. Por exemplo, neste ano que eu documentei, as cores dos cordóns son vermello, amarillo, vermello, que representan as cores da bandeira española. Esas cores poden cambiar. Non sei como son agora, pero son azul, branco e azul, ou é bastante probable, porque eso depende de contextos tamén culturais, políticos en cada momento. Non? Aquí, por exemplo, tocan a Marcha Real, que é bastante frecuente todavía, e subendo unha bella ordenanza militar, de tipo século XX, que ainda se mantén as costumes das bandas de música para sorpresa de algúns persoas, que é un pouco así, aí se mantivo. Non? Bueno, a seguir vou comentar unha cousa. Aquí nesta danza hai moitos deturpes sincréticos que decía antes. Por exemplo, aquí saen portando a figura do apóstolo a cabalo, Santiago Matamoros, vedes aí o pé van os mouros, non? Que, segundo a tradición, na batalla de Clavijo o apóstolo apareceu. E aí está o xefe da danza que aparece coa boina, á dereita, neste caso é Germán Elgonga, e van a facer unha cousa que en Galicia é moi habitual, que é pasar por debaixo das andas, non? Se fai en moitos lugares, tamén aquí na Franqueira, por exemplo, dentro da iglesia, non? Para, incluso as romerías como de Muxía, que pasan por baixo da pedra, son rituais profilácticos, non? Un pasa por debaixo para protexerse, recibir a protección do santo, para o seu benestar físico, espiritual, económico e todo o demais, non? E de feito a danza, aí van a pasar por debaixo. Tamén hai un elementos, por exemplo, como vos decía, moi prestados, non sei de onde a onde, pero, por exemplo, aquí nesta danza, ao inicio da danza, os guías que van diante colocan as espadas na testa do xefe da danza, ao inicio da danza. Tamén aparece isto na danza da rondela, cando se nenan coas espadas na boca, no peito, en diferentes lugares. Non coñecemos, non lín, eu desde logo non coñezo, non vin unha explicación convincente de por que se produce eso, non? Probablemente ten que ver con a representación das facultades, dos carismas ou dos dons, non? Igual que cando nos persinamos, decimos, probablemente por la boca e polo peito. Non? As espadas tamén representarían eses lugares nos cales se manifesta, digamos, o carisma do espírito. É posible, porque é un contexto religioso. Aí vedes o inicio, bueno, pode ir un poquinho para diante, para que vedes un poquinho máis, aí están cruzando as espadas, e, bueno, aquí van a iniciarse aí están pasando por debaixo, vedes das andas, levan como uns cordóns, como vedes aí, para guiarse, en vez de espadas, son cordóns. Outra cuestión que vai a sair seguramente imagino na mesa posterior, o tema dos xéneros, non? As danzas inicialmente eran de homes. A razón é obvia. As mulleres na vida social non estaban representadas históricamente hasta aí moi pouco tempo. Eu todavía lembro cando era o neno que a miña nai tiña unha conta bancaria porque meu pai lle daba permiso. É dicir, non hai que remontarse ao século XIV, non? E, por suposto, que estas danzas, estamos a falar de danzas da baixa idade media, eran só de homes. A presenza de mulleres actualmente é variable. Hai danzas que as teñen e danzas que non as teñen. E dependeu en boa medida de problemas logísticos, máis que, penso eu, polo que pude documentar falando cos danzantes, de conviccións sobre a igualdade. É dicir, aquí en Carril chegou un momento que había poucos homes. E entón hai que meter mulleres. Hoxe en día hai máis mulleres que homes na danza. Isto vino en moitas danzas que se perderon e se recuperaron ou que pasaron por problemas de continuidade, incorporaron mulleres como unha medida de supervivencia, non? E logo xa, claro, obviamente, xa foran parte
con todo o dereito faltaría máis destas representacións. A danza de carril ten unha particularidade máis, así como a redondela se fai na praza, diante do Santísimo e das figuras, no caso de carril, a danza vaise facendo as figuras en diferentes lugares do pobo, iba a decir da vila, da parroquia, especialmente a parroquia de Vila García. Antigamente era un concello. Entonces, se un sigue a danza, ten que ir na procesión para ir vendo a danza. E a verdade é que iso é un dos casos nos que, efectivamente, o caracteramento das figuras, que moitas delas son moi grandes, os caracóis, pirais, necesitan deses espazos. Así, iso sacas de aí, bueno, se pode facer, pero está moi ben sellada as figuras aos espazos nos que se fan, incluso por número de danzantes e demais. Aquí vedes como van a procesión e van a facer as danzas a continuación. Vou a cortar aquí, porque senón non vou poñer máis vídeos. Antes mencionou, vou permitir, Charo, recurrir ás túas lembranzas de infancia, non? Esta é a de Camariñas, que non é a de Cariño, pero é igual, porque esta danza de Camariñas, que se fai do Carme, veu de Cariño. É un deses casos de préstamo. En Cariño había empresas conserveiras, todavía hoxe en día creo que hai alguna, pero era un importante foco de industria conserveira e ali había un foco máis importante. E facían unha danza que era igual a esta, máis ben esta é igual a aquela, porque esta foi imitada dali. A danza de Camariñas é unha danza que é moi vistosa, e desvan de branco, efectivamente. Actualmente, por certo, van todos iguais. Xa me contaron que antigamente non iban todos iguais. Cada un iba co que tiña, o mellor que tiña, pois a mellor camisa, o mellor pantalón, e listos. Ahora, por razóns de igualdade, van todos iguais. Aí portan unhas bandas, moitas veces son mantóns. Aquí, incluso, estes danzantes son particularmente presumidos, porque se enfeitan con fitas de cores nas mangas, en diferentes lugares das mangas das camisas, se anudan fitas e outros elementos, non? O sea, moi vistoso. Aí o vedes na baixada ao Porto, o Dio do Carmen, a traslación de imaxe, e aí están facendo justamente a figura do arcos abaixo, van pasando os diferentes andas por esos arcos tamén. Ben, outra danza, por exemplo, tamén, con algunhas particularidades é esta, é a de Cambados. Bueno, esta danza non é exactamente de Cambados, teño que dicirlo, porque esta danza en particular dos danzantes de Covas, chamase así, pero está moi asociada a algunhas festas que se fan en Cambados, ao punto de que algúns autores se refiren a ela como danza de Cambados. Os danzantes, antigamente eran da parroquia de Meaño, que é unha parroquia lindeira con Cambados non é lindeira, porque aí no medio está arriba do Mie, pero bueno, é moi cercana, Actualmente, claro, os danzantes son cada un onde de cadra, máis ou menos da contorna, non? Pero antigamente eran de aí. Estes danzantes, vou poñer un pouco de imaxe mentre falo, non vou poñer a música para que podas ir un pouco a min, vedes que van tamén de branco. Esta danza non é unha danza mariñeira, esta danza non leva espada, esta danza leva castañolas e arquiños, tamén moi frecuente. Adórnanse con mantóns de Manila, bueno, mal chamados de Manila, son mantóns da China, que pasa que viñeron o galeón de Manila e por eso chamaban así, e aí levan tamén a faixa e demais. Isto é un caso dunha danza moi curiosa, unha danza moi bonita. Vedes que o que baila adiante leva un pau con un carabel. É o guía da danza e eles chamanlle o corifeo. O corifeo é unha palabra grega, literalmente o corifeo, que justamente usaba na Grecia para referirse ao que conducía o coro da traxedia grega. É dicir, é curiosísimo como esta palabra tan vetusta aparece aí nun contexto rural, nun contexto totalmente iletrado naquele momento para denominar esta persona. Por certo, hai representacións en algunhas cerámicas do século V desta figura e efectivamente levaba un pau con unha flor encima. Non estou dicindo que os gregos colonizasen Meaño, evidentemente, porque da man de algún destes eruditos históricos podía lugar para unha teoría destas temeraria, non? Pero son curiosas casualidades que a verdade un se queda sorprendido. Como é posible que o nome e a figura apareza tal cual? E, por certo, non atopei, aquí a mellor logo me podes informar mellor, esta figura do portador do bastón coa flor, como guía. O guía soa levar alguna espada, outro elemento, pero este foi curioso. Aí se ve. Vale, vou ir rematando. Xa vos avisei que non ia poder poñer todo o que quería, pero non pasa nada. Vou comentar algúns exemplos e nada máis. Ben, remato aquí este vídeo. Vou poñer un para rematar e comentar un par de cosas e logo, se hai unha pregunta ou unha cuestión, pois tamén encantado tratamos de satisfacer as curiosidades, non?
Vou poñer un vídeo un pouco raro para o contexto no que estamos, que é este. Pero porque me interesaría logo, na conclusión, no minuto que vou a ocupar, tocar un par de elementos para o debate máis que nada, non? Esta é unha grabación dunha danza que se fai en Fisterra. Se fai o domingo da Resurrección. O domingo da Resurrección. Ali está a Capela do Santo Cristo e efectivamente ali fan un drama litúrxico tal cual realmente, o sea, representan a escena das Tres Marías, ¿no? Cando van ao sepulcro e se atopan o sepulcro baleiro, entón se puso diálogo a quen buscade no sepulcro, tal. Actualmente se fai o drama tal cual, o sea, se representa pues, con altavoces, incluso o ano que eu visitei a música ambiente pues, era o así alaba Zaratustra, chan, chan, charan, pam, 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 no momento no que se producía a resurrección, ¿no? Bueno, é interesante ver como se actualizan os elementos do entorno, pero se mantén o contido, digamos, o que é a figura do drama litúrxico. E para esta festa, para esta representación, se engadiu unha danza. Vou poñer un fragmento pequeniño, porque hai un elemento curioso nesta danza. Bueno. Primeiro son mulleres, como vedes aí. Non mando branco. Esta non é unha danza gremial, evidentemente, porque mellor non fan danza gremiais. Pero que, ademais, pode ser unha danza gremial que logo fan mulleres porque... Perdón, gracias, Ana. Pode ser unha danza que logo cambiou a mulleres por lo que decía antes. Non, esta danza foi inventada na década dos 60 por un médico local, por un mestre. O médico era salmantino. Entonces tuvo unha idea de facer unha danza. De feito, este tipo de paus son paus un pouco máis longos, que son paus típicos da zona de Salamanca, non da que os que son en Galicia son un pouco máis pequenos. A música foi composta por un mestre local, unha música fermosísima, ademais, para o gaiteiro que toca ornamento de unha maneira preciosa. É dicir, un diría, esta danza é fantástica, non é? Bueno, non é tradicional, no sentido de que non é antiga, e ademais ten un montón de elementos novos, como é o caso do marco de representación, que é un pouco excepcional, o domingo de Resurrección, e as propias personaxes. Remato. As danzas son, por tanto, e o que me gustaría un pouco subliñar, pois sí, manifestacións, eu diría, espectaculares. Incluso moitas veces eu digo a xente, cando falo destas danzas, hai que ir a verlas ao sitio. Xa sei que non sempre se pode, eu veo un vídeo, pero realmente está, por exemplo, o marco inimitable. Isto se fai diante do mar, justamente, diante da Bahía, o sea, unha cousa que non ten nada que ver o ver un vídeo con vela ali o día, se o día, como era este caso, estaba un día estupendo, ademais, para vela, non? E as danzas, decía, ademais dunha representación patrimonial, efectivamente, son unha representación artística. Ten un valor artístico per se, que a veces nos esquecemos de que a música e a danza popular son tamén unha visión estética, non somente unha manifestación vistosa, ou folclorística, ou mesmo identitaria, ou mesmo política, en moitos casos, senón tamén obras de arte. E así temos tamén que pensalas. E logo, son tamén, finalmente, efectivamente, un elemento de identidade moi importante. En moitas destas vilas, de outros lugares, isto a Fisterra, as danzas se convirten casi no fenómeno anual que hai que ir a ver. E é verdade que hoxe en día, no marco da globalización, da espectacularización de estas formas, pois asistimos a certos, a veces, situacións un pouco grotescas, non? Pois de fora de contexto, de cortar un trozo, de engadir outra cousa, de facer en outro lugar. Hai que ter un pouco de cuidado. Eu son dos que diga a tradición ten que evolucionar, ten que adaptarse, pero a veces temos que ter cuidado porque vivimos nun contexto totalmente no que a adaptación a veces son un pouco delicadas. Pero isto é un tema xa de debate que prefiro deixar para a mesa posterior. Nada máis. Disculpade que sea tan fragmentario nos exemplos, pero espero ter dado unhas pinceladas xerais para facer unha idea un pouco desta manifestación e, sobre todo, disculpade a chea de danzas que deixei fora dos exemplos porque é imposible. Moitas grazas a todos e a todas.